Beleza e espectáculo equino en estado puro. E todo será en lugo. Uns 200 cabalos das mellores ganderías de España competirán esta fin de semana do 3 ao 5 de xuño no pazo de feiras e congresos. Maña Benres arrinca a novena edición de Kigal 2016 e faino con máis forza que nunca, cun 30% máis de participación de guadas. Con número de cabalos que van partir para este fin de semana en pura raza español, por exemplo, pasamos a ser, éramos o sexto, evento en importancia en número de participantes vamos a pasar a ser o local é un número que realmente impresiona Os que impresionarán de seguro son os seis cabalos campeóns do mundo que competirán nun dos concursos habituais deste evento, o pura raza española loitarán este certame a gandería dun famoso e non precisamente polo mundo equino O campeón de Europa que é de Sergio Ramos a ganadería SR4 que estará presente en Lugo con máis de 10 eh, 10 eh, eh, animais e que participará no, no torneo a mellor gande iría. É unha novidade, o salón acollerá o domingo a primeira Copa Galicia de enganches. Un pouco, pois eso, a carreira de cabalos, pero levando eh, enganches, levando uns eh, carros oficiais, en, en, en competencia. ¿no? Eso será o domingo a cinco, da tarde, invito a todo mundo que que o vexe, porque tamén é algo realmente realmente moi, moi espectacular. Pero ademais dos cabalos, este evento que foi presentado no Pazo Provincial ten un componente lúdico que atrae, e moitas familias deciden pasar xuntos estes días na capital lucense. Estamos falando de casi, posiblemente, 400 plazas hoteleras ocupadas a vindeira fin de semana, co co beneficio que que reporta para para a cidade. Si temos eh, eh dende a deputación de Lugo mm, decidido dar un impulso á provincia economicamente tendo como base o mundo rural e os sectores a el vinculados, non podemos esquecer o mundo do cabalo que ademais está en pleno auxe na na nosa na nosa provincia. Os organizadores prevén que máis de 6000 persoas pasen polo Equigal 2016. Que estará aberto desde as 9 da mañá atás das 10 da noite. Os cartos que se obtengan das entradas irán destinados á Fundación de Dano Cerebral Fudace.